Estamos na zona do Miño, onde desemboca o río Rato. O río Rato desemboca aí a moi poucos metros daqui, e aquí onde o Partido Popular fala de facer unha zona de baño público. Como podemos ver, aquí a profundidade que temos pois non é precisamente a máis acaída para unha zona de baño. Iso que agora non estamos na época de pleno estiaxe, probablemente dentro dunhas semanas isto ainda baixe uns 15 centímetros máis. A maiores vemos esta ínsua que temos aquí, onde é unha zona de protección de aves, unha zona onde as aves se meten no inverno e onde ademais crían. Aí hai diversos proxectos, entre os que se falaba incluso por parte do Partido Popular de facer unha tirolina. Nós, dende logo, entendemos que hai que protexer esta zona e que hai zonas máis acaídas para o baño, como pode ser a zona das amasas. Esta é a diferente, non? Esta é a zona das amasas, onde vemos que xa, en canto te metes 3 metros dende a beira, pois xa hai suficiente profundidade. Ben, aquí sería o sitio idóneo, o campo xa está totalmente adaptado, porque aquí a xente onde ven tomar o sol, e simplemente habería que facer un acceso que non tivese o menor impacto